Hai 2 anos celebramos para toda España tamén en Galicia o ano da memoria histórica. De certo modo, había unha reparación porque xa cando en 1986 daquela facíanse 50 anos do final da Guerra Civil. Daquel ano eu recordo do 86 que case ninguén escribiran cousas. Naquel ano, algúns investigadores, eu mesmo tamén, estábamos preguntando desde as nosas respectivas parcelas que pasara, que cousas pasaran na Galicia da República e tamén no 36. Eu, daquela, interrogueime sobre os mestres. Con esta circunstancia e con outras, escribín no Faro de Vigo, naquel verán do 86, unha peciña que titulei, como titulou aquel debuxo Castelao, a derradeira lección do mestre, un texto que posteriormente, 10 anos máis tarde mesmo, eu incorporei a un dos meus libros. Paso a dar lectura. A derradeira lección do mestre. Hai un cento de nomes símbolo de homes e mulleres de conducta honesta empedrando hoxendía os camiños do futuro aberto, da xenerosidade e do amor solidario. Entre eles, dun xeito destacado, estiveron os profesores. A ira derramada contra aqueles porteadores da luz da cultura foi quen de deixar en penumbra os lugares onde tiña habitado a luz a mancheas. Profesores de universidade, de institutos, especialmente os mestres, como Castelao soubo recoller para a historia, foron así víctimas polo seu empeño e responsabilidade educadora. O rastrear os recordos que permanecen por todas partes, ténsenos falado do compromiso educador, do empeño no labor, da solidariedade coas xentes do común e da entrega aos nenos. Entre os abondosos testemunhos, o último e accidental para min atopeino en Goián. Alí, un señor xa de certa idade indicábanos non ter palabras para falar daquel mestre que fora José Cortés. Despois do seu paso por aquela parroquia, houbo xentes que se apropiaron do pouco que tiña no cuarto do aluguer onde moraba. E así, a seguir, expedientados, fusilados, paseados, exiliados, destituídos, trasladados e confinados. Unha historia amarga que todos, ou a maioría, temos decidido non repetir para non voltar ás andadas. Temos decidido facer unha terra habitável para todos, en democracia e con respeito ás diversas filosofías, valores e conductas. Porén, isto non impede rendir homenaxe á xenerosidade. Polo contrario, estamos obrigados por sensibilidade cívica e democrática. Sen ánimo de citar nomes e lugares, permítase, sen embargo, que sendo escrita esta breve colaboración entre Vigo e o sur, fagamos unha referencia a aqueles extraordinarios mestres de Vigo que foron Víctor Fraiz Villanueva e Apolinar Torres López, porque en Coia e o Areal endeviron máis cultos. Eles que se mergullaron tamén nas loitas polo traballo, o pan e a liberdade. Eles que foran despertadores das conciencias entre os mestres e entre a xente. Eles que loitaron por unha escola repartidora de cultura e benestar para todos. Os mesmos que se convertiron en publicistas pedagóxicos nas páxinas del Pueblo Gallego e de Faro de Vigo, levando ánimo das urxentes transformacións ao conxunto do profesorado galego, ao que polo demais convocaron a formar a Federación Galega de Traballadores do Ensino e impulsar a construcción dunha escola para todos, renovada e inserta no medio social e ao servicio do seu desenvolvemento sociocultural. Porén, non hai entre os mestres de hoxe memoria deles. Sería fermoso que o Colexio Público de Coia se chamara Colexio Víctor Fraiz Villanueva e retivera a súa memoria e exemplo educador. Fago dende aquí unha invitación ao cambio. E o mesmo vale para Apolinar Torres. Será unha mañán fermosa aquela en que o nome de Apolinar prenda no muro e no espírito de algún dos colexios de Vigo. Gostaría aínda
Traguera á memoria o nome de Antón Alonso Ríos, o home que potenciou a Federación de Sociedades Galegas de Buenos Aires, dende onde se fixo brillar a luz da cultura en Galicia, a través das moitas escolas fundadas polas sociedades de instrucción, o mesmo que dirixiu en Tomiño as denominadas Escuelas del Porvenir, como chamada permanente a un mencer de civismo e cultura no agro. Causa mágoa ver hoxe destartelado aquel edificio escolar de traza tan noble e feliz composición, no medio de piñeiros e froles, como nun tempo debeu ter. Naquel edificio hai hoxe 2 aulas de preescolar un pouco maltreitas e entre silveira. E isto, labor educativo, triunfou por desidia o intento doutros noutro tempo de borrar o personaxe e a súa obra paridora de futuro? Quero crer que non, e rematar xa, tamén cunha invitación á reparación, aínda que só fora como signo.